I'm coming to London. Hoxe viaxamos a Bolonia. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamonciños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Hoxe, co capítulo 114 xa, nesta andaina que comezamos hai uns cantos anos, Dani Portela e máis un servidor para contar anécdotas, viaxes, aventuras de todos vos aquí durante 54 minutos na Radio Galega, desde hai un tempiño xa no Estudio 5, desde hai un tempo xa en YouTube e agora, como sabedes, nas plataformas de A Galega, en A Galega Audio, en agalega.gal. Dani Portela, como estás? Moi boas. Hoxe imos ir ata Bolonia. Efectivamente, Bolonia é unha cidade do norte de Italia e é a capital da rexión de Emilia-Romaña. Ten o segundo casco antigo medieval máis grande de Europa despois do de Venecia. Foi fundada polos etruscos. Na Idade Media, Bolonia era un centro de comercio dos máis importantes de Italia grazas ás súas numerosas canles que, na actualidade, están soterradas a gas unha. Parte dos impostos pagados polos mercaderes por navegar por esas canles foron utilizados para pagar os profesores da súa universidade fundada en 1088, que se considera esta universidade unha das máis antiguas do mundo e a máis antigua do mundo occidental. Nesta universidade estudiaron Dante, Petrarca, Thomas Becket, Erasmo e Copérnico, entre moitos outros. A cidade ten 400.000 habitantes e nesta área están as coñecidas fábricas dos coches e tractores Lamborghini e as motocicletas Ducati. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor iré donde estás tú. Sin amantes, ¿quién se puede? Famosos de Bolonia son a persoa que estamos escoitando, Rafaela Carrà, Guillermo Marconi, do que falaremos máis tarde, o árbitro Pierluigi Collina, o director de cinema Pier Paolo Pasolini e o pintor Giorgio Morandi, famoso polos seus bodegóns de botellas. A nivel de inventos, Marconi é considerada a primeira persoa que fixo unha retransmisión a través de ondas electromagnéticas, pero a autoría da creación da primeira radio dispútase co ruso Alexander Popov. Luigi Galvani, tamén de Bolonia, é o pai de electroquímica e da galvanización, por eso leva ese nome. E o descubridor da electricidade no corpo animal, é dicir, como se moven os nosos músculos, e o descubriruna simplemente por accidente cunha rá que tiña que estaba estudiando. Tamén é famoso o Plan Bolonia, que foi a reestruturación da educación universitaria europea, e aquí tamén se inventou a máquina de bobinas de seda para facer o fío e as telas de seda, a mortadela de Boloña e, naturalmente, a salsa boloñesa. Uf, que programón temos hoxe. De Rafaela Carrà, a máis insigne boloñesa que seguramente tivo a cidade a pesar de toda a historia que ten, e con moitísimo coñecemento, con moitísimo ambiente universitario. Hoxe imos ir a esta fermosísima cidade italiana da man de María Gamallo. Que tal? Moi boas noites, como estás? Hola, que tal? Encantada de estar aquí. Todo ben? Sí, moi ben. Bueno, fixo ben Dani en marcar todo isto no contexto universitario do que non pode fuxir, queira ou non queira a cidade de Bolonia. Neste caso, a ti tocoute moi de preto todo ese ambiente universitario, non? Moitísimo. Estive ali de Erasmus 9 meses e, 9 meses increíbles. Foi todo iso, universidade. Pois Bolonia é unha das cidades máis chulas de Italia, probablemente tamén unha das máis divertidas por ese ambiente universitario tan marcado que ten esta fermosísima cidade italiana. Vai ser a nosa protagonista neste capítulo 114 de Lambóns de Viaxe aquí na Radio Galega. Comezamos. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo.
Ti prego non cominciare, sai che per me è già difficile credere a quanto mi facevi male. Ma se me l'avessi chiesto avrei scalato l'Everest a mani nude. Anche se odio il freddo e soffro pure di vertigini, io me ne frego. Quando menti io ti credo. So che sono più di 1000 quelle cose di me che non tolleravi. Parlare con te è come cercare di afferrare il vento con le mani. Se avevo un problema mi dicevi di parlarne con chi se ne intende. Guardavo cadere tutto a pezzi come fosse l'11 settembre. Dimmi ancora una bugia, poi la verità. Era tutta una follia, però una follia per te non si fa. Non ero più a casa mia, neanche a casa mia, solo 1000 guai. Penso a Davide e Golia, io sarò Golia, tu mi ucciderai. E te l'avrei lasciato fare perché ero fuori di testa. Dimmi quando ci si perde, a cosa serve fare festa. Fumo sti fiori del male, tutto quello che mi resta. Ora che mi sento inerme come un verme in fondo al mezcal. Scordati che mi conosci, ora è tardi anche se piangi. È inutile che mi angosci, mi mandi 100 messaggi a cui non risponderò, non ne sono più capace. Sono diventato tutto ciò che odiavo e ti assicuro non mi piace. Dimmelo se te ne accorgi, siamo diventati grandi. Anche se ho 10 orologi, non recupererò gli anni. E con este tema, Centinaio Messaggi, de Lazza, que é un dos temas que agora mesmo se está a escoitar máis en Italia. Imos directos cara a Boloña, o centro no que imos poñer o campamento base neste capítulo 114 de Lambóns de Viaxe aquí na Radio Galega para escoitar como lle foi a María Gamallo, a que saludamos outra vez. Que tal neses 9 meses nos que estiveches estudiando en Bolonia? Tremendo cidadón, Increíble. Que che levou a Bolonia? Primeiro, boas notas, porque eso aí esas das primeiras que se reparten nos Erasmus, non? Sí. De feito foi a primeira en esgotarse de Italia. Claro. Foi sobre todo porque xa pensara que case todo o mundo ia pedir localizacións que tiveran como idioma inglés, entón pensei, bueno, pues aproveito e aprendo outro idioma. Puxeme a estudar italiano e dixen, bueno, Boloña tiña pinta de ser máis ambiente universitario, falarame moi ben. Por iso pedino. El logo de 9 meses, que tal está a cidade, ese ambiente universitario comparado con Santiago, con Coruña, con Vigo? É outra cousa, que todo estudantes, hai moitísimo ambiente, moitísima actividade cultural, moitísimos... Todo está pensado xa para os estudantes. É unha cidade moi chula para ir de Erasmus. Bueno, onde estiveches ali aloxada en Bolonia, que en Bolonia é unha cidade tampouco, o casco histórico tampouco é super grande, é unha cidade realmente amigable para poder pasear, disfrutala. Estabas moi lonxe do centro vivindo ou...? Non, de feito tive moita sorte porque agora mesmo hai moitísimo problema co aluguer en Bolonia. Eu tiven que ir en verán porque non conseguía, empezaron a sair moitísimas cousas de estafas e así por Facebook. Entón tiven que ir a buscar piso e ir por todas as axencias así de aluguer e tiven a sorte de conseguir estar, pero no centro. En zona bella. Sí. Vale. Sí, super preto de Piazza Maiore, de feito. Que é como o máis céntrico, a basílica que máis se coñece así de Bolonia. E estabas vindo con xente española ou con xente italiana? No, española, cunha compañeira tamén estudante aquí en Santiago. Bueno, dúas rapazas en unha cidade italiana, que tal se leva ben? Moi ben, moi ben. Como xa sabíamos un pouco de italiano, tamén foi un pouco máis fácil e tal, e hai moitísimos Erasmus españoles en Italia. Que guai. Bueno, pois hoxe imos falar un pouquiño desta cidade, non só para vela, porque obviamente é case unha obriga, se alguén en algún momento decide ir hacia esa zona da Emilia-Romaña, dixetes antes, máis ou menos, verdade? Necesita ir nun momentiño que sexa, pero incluso é que tanto se estás incluso por Verona, como se estás se vas a Florencia, como se vas á zona de Milán, como Bolonia, en algún momento hai que parar porque é fermosísima e ademais de todo iso é un punto moi interesante para os que estamos aquí en Galicia para iniciar as nosas viaxes se queres ir a algún sitio, porque habendo o aeroporto que ten unha sede de Ryanair
que é bastante interesante, na que hai... É que vou ler, pero Bolonia ten conexións con Albania, con Alemaña, con Austria, con Bélxica, con Bulgaria, con Croacia, con Dinamarca, con España, con Francia, con Grecia, con Hungría, con Irlanda, con Israel, con Italia, con Xordania, con Malta, con Marrocos, con Países Baixos, con Polonia, con Portugal, Reino Unido, República Checa, Rumanía, Suecia... É dicir, habendo voo directo mentres que haxa desde Santiago, por exemplo, ou desde Portugal, para a xente que está un poquinho máis no sur de Galicia, desde o Porto, é un sitio para saltar fantástico. Sí. Eu, por exemplo, o verán pasado fixen iso, pues, para ir ata as illas gregas, saltei no primeiro paso por Bolonia e salíame máis barato parar o voo parando en Bolonia e despois ir a unha illa grega que ir directamente á illa grega voando por Barcelona, por Madrid. Vale. E a verdade é que pasar unha noite, un par de noites ali é super recomendable, non? Porque supoño, María, que nun par de noites xa te podes facer unha idea e exprimir ben a cidade, ver o turístico, comer o que hai que comer, beber o que hai que beber, non? Sí, totalmente. Como dicías antes, tampouco é unha cidade moi grande, basicamente a pé podes chegar a todas partes, entón eu creo que con 2-3 días podes vela máis ou menos ben. Claro. Ti estiveches ali tamén en Boloña, non? Puntualmente, sí, porque ia a Florencia coa miña nai. Entón fixemos o que era o voo que saía de Vigo a Volotea, en Volotea, digo. Claro, vimos pouco porque íbamos directamente a Florencia, pero claro, veis todos eses soportais inmensos, a zona bella é unha chulada, aínda que sexa por unha fuxida así con maletas, polo menos ver un pouquiño do ben conservado que está, da súa situación, está moi ben. Porque aparte do avión tamén tes o tren. Claro, é que unha vez que estás ali, claro. sabedes que nestas cidades italianas, sobre todo estas que están máis ou menos pertiño no norte, prácticamente a golpe de tren podes, excursión de un día, podes ver calquera Bolonia desas ten grandes. boísimas conexións, ademais podes chegar e que nada, en 20-30 minutos podes estar en Ferrara, en Módena, un pouco máis estás xa en Florencia, en Verona, e senón xa ata Venecia e Milán é unha hora en tren, o sea, non é... E é unha especie de, bueno, se colles o Freche a Rosa, que o seu ave é un lujo, vamos, está moi ben, moi ben. Unha cidade ideal, como dicimos, para facer unha paradiña e tamén para visitala, porque ademais o aeroporto está moi pertiño do centro e non é nada caro baixar en taxi ou en bus. Tamén está o Marconi, que estás en 10 minutos no tren. centro, sí. O sea, hai dous aeroportos, se pode considerar? O sea, hai un Marconi é como unha liña que hai é como unha especie de metro, pero vai por fora, moi rápida. Vale. En 10 minutos estás no centro, Que senón en bus. si siguen os prezos como cando fun eu o verán pasado, si as dúas persoas xa prácticamente se saía igual case que ir no taxi, pero Claro. o taxi que lembro que eran como 18 pavos, unha cosa así, ou 20, se vas ao centro e o Marconi creo que son 9 euros, non? Sí, Un pouco creo máis que caro. subirán un pouco, creo que son 11 agora mesmo. Eso, vale. Pero sí. De calquera xeito, moi doado ir do aeroporto ao centro, algo que non pasa en todos os aeroportos, No, por exemplo, efectivamente. por Galicia. A ver se en algún momento estamos con algunha facilidade máis, se podemos dicir o mesmo aquí tamén en Galicia. Bueno, xa estamos en Boloña. Nesta cidade na que María Gamallo pasou 9 meses e intentaremos ver un pouquiño que hai que ver na cidade nesta primeira parte e a ver se na segunda María, que estivo ali moito tempo, nos pode dicir, bueno, se estamos en Boloña, cales serían as excursións máis recomendables para facer nun día, nun par de días. Así que, se te parece ben, María, imos comezar polo principal. Cando un vai a Boloña, sí? Como ten que plantexar unha visita do que comentabas ti máis ou menos antes, de se vas unha visita de fin de semana, de 3, 4 días, 2, 3 días, como poderíamos facer? Onde nos aloxamos? Vale, sempre dentro da muralla, se é posible, porque tamén evidentemente máis caro, e sempre o máis preto posible de Piazza Maggiore, que é o centro basicamente. Despois xa dende ali, eu o primeiro que diría que hai que facer é a ruta dos 7 segredos de Boloña, que ali é como algo moi coñecido, de feito hai un montón de free tours e cousas organizadas, e con iso xa ves un pouco, xa te leva a algúns dos puntos clave da cidade. Como están organizados os free tours? Un que non saiba italiano nin inglés pode facer un free tour en español? Sí. E como se fai? Sin ningún problema. De onde saen? Como hai que apuntarse en algunha páxina? Sí, normalmente, bueno, hai moitísima información na web de Bologna Welcome. Normalmente organizan free tours a través das principais páxinas, bueno, agora mesmo non se me ocurre ninguna, pero as principais páxinas de free tours suelen ter un montón, e o dos 7 segredos é como o máis coñecido que hai ali para facer.
Son 7 segredos que sabe todo o mundo, non? Sí, a ver, si vives ali, sabes... Pero 7 segredos que son monumentos, lugares por onde tes que pasar... Son lugares ou monumentos polos que tes que pasar, pero que teñen como algunha anécdota ou algunha especie de historia, que son bastante interesantes, están moi guais. Bueno, pois queres contarnos, non ten que ser os 7, pero queres dicirnos algunha cousa dos 7 segredos de si a excursión principal? Somos todo oídos. Mira, pois por exemplo, na Piazza Santo Stefano hai un edificio que están como retratados como as esculturas das caras da familia que pagou o edificio. Se ve que o artista que o fixo tiña algún tipo de problema cun dos familiares ou non sei que lle dixo que tiña que facelo dunha maneira e tal, fixolle así un pouco cara como de diablo, ten cara como malévola comparado co resto de figuras que hai na fachada. Qué guai. E que interprete o... Sí, que cada un... Pero aí queda para toda a historia, Podemos saber algún outro, non? Sí, por exemplo, bueno, hai outra que nun edificio tes que atopar 3 frechas que hai gravadas como nun teito, nun dos soportais. Ou, non sei, outro é... Bueno, a Finestrela tamén é como un dos segredos, onde ves a canle, que se ha ido feito antes nunha das fotos. A única canle que queda. Xusto, que podes ver que podes ver como está, é bastante bonito. Aquí tes un dos segredos, chamase cannabis. Sí, porque tamén hai... É bastante curioso, a maioría dos soportais teñen algunha especie de pintura ou iconos e tal. E hai un sobre o cannabis. En plan, o viño, o cannabis e o pan, creo. Cantas horas dura este paseo dos 7 segredos? Non moito. 1 hora, 2 horas. É dicir, distancia andando máis ben pequena para poder incluso escoitar con axilidade as explicacións que che dean no free tour, non? E incluso en plan, se non queres estar nun free tour, se ti buscas os 7 segredos e vais recorrendo, vas de punto a punto, xa vas vendo así un pouco a cidade en xeral, está bastante guai. Que chulo. Que guai. Es que iba a mirar se no Google Maps se poño os 7 segredos se me aparecía en Bolonia, solo por curiosidade. Bueno, mirar agora durante o programa e digo, si é así ou non. Vale, o primeiro que hai que facer entón é os 7 segredos, unha vez que vamos ata ali ao centro de Bolonia. Por certo, cando vas a un free tour deste estilo, aínda que máis ou menos hai precios relativamente universais, canto é o que un debe deixar de propina ou pagar ao guía? É free, pero é a vontade. Sí. Vale. Depende bastante. Eu tamén como estudante adoito dar sobre 10 euros, máis ou menos ao final, se gustou o meu free tour e tal. Pero depende moito de se foi bo, da tua capacidade económica, evidentemente, etc. Bueno, pero menos de 10 pavos é moi cutre, non? Sí. Vale. Opino que sí. Pero cada un que faga o que queira, non? Xusto. Vale. Bueno, os 7 segredos, moi importante velo, xa dis que se hai máis ou menos tes ben levada a ruta e todo isto, podes velo nunha hora e media, é dicir que podemos xuntalo con outra excursión de media xornada en Bolonia. Que máis poderíamos facer? Tamén podería decir, por exemplo, a Orquí Gimnasio, que é bastante importante como dentro da universidade. Está, por exemplo, se pagas, que era pouco, creo que son como 4 ou 5 euros, podes entrar a sala de anatomía, onde se impartía clase de anatomía, é bastante impresionante. Pero que era, o aquí gimnasio era como a facultade de medicina? Sí, impartían clases, ali super bonita, hai unha biblioteca, e están nomes de moita xente como que graduada, así, como de importancia. Bueno, máis cousiñas? A ver, xeral, Bolonia é unha cidade que non é tan de monumentos, que hai, o sea, os que hai que velos, evidentemente Piazza Maiore, ver a Basílica e todo isto hai que velo, pero sobre todo unha cidade que o bonito son as rúas, percorrer as rúas, perderse un pouco e tal. Cal é a túa ruta favorita de perderte? Cando... Seguro que tes, por exemplo, aquí en Santiago algunha que cando dis, bueno, vou dar un paseo e dis, vou facer esta rúa, esta outra, que son as que me encantan. Ali en Bolonia, cales serán? Pois sobre todo a zona universitaria, é bastante chula porque sempre hai moito ambiente, rúas bastante estreitas, toda así Piazza Verdi, Aldrovandi, por aí, é unha zona bastante chula. E senón xa o parque, o Giardini Margherita, que é o parque máis grande que hai en Bolonia, que tamén está moi guai, e sempre hai ambientazo.
Todos os días, sí? Non hai un día que a xente descansa? Poucos, máis Sí. ben pouco. Cando fai moito frío, pero nin sequera. Pero esa zona que me comentas sí que está un pouco alonxada do que é o centro, non? De Bolonia. Non tanto, de Piazza Maiore podes tardar 10-15 minutos, 15 por minutos. exemplo, a Verdi. É un dos monumentos máis coñecidos é a Due Torri, que son dúas torres, unha moi alta e outra máis pequena, pero que está moi torta, que parece Sí. que vai cair. Sí, de feito agora mesmo están tendo bastantes problemas porque hai moito risco de que caiga. E de feito, ata agora podía subir a Torre do Sasinelli, que é a máis alta, como a modo de mirador e tal, pero agora mesmo está pechada. Están revisando e mirando como facer. E isto está preto da Piazza Maiore. Super É preto. que é imposible, como a Catedral de Santiago, non? Cando dis ao turista, onde está a catedral? Mira para arriba. Sí, Pois vale. a Due Torri non é algo parecido, non? Sí, Casi mires onde totalmente. mires, unha sí que a ves. E cal é a historia para a xente de que sexa Due Torri, pero unha está medio castrada? A cousa do rollo das torres é que, bueno, era Bolonia, tiña case 100, chegou a ter casi 100 e algo torres, que dan como unhas 20 máis menos, e a Due Torri, o rollo das torres era defensa, obviamente, en plan vixianza, señalización, etc., pero tamén era o poder e o prestixio social da familia que pagaba. Entón, son a Asinelli e a Garisenda pola familia Asinelli e Garisenda. E a Garisenda, que é a que está a torta, xa creo que foi no século XIV, tiñan medo de que caera e reduciron a súa altura. Sí, por iso é moito máis baixa. E é certo que di María que si hai un montón de vida ao redor destas dúas torres, a diferencia do que pode pasar noutras plazas, seguramente máis en zonas en España, porque en Italia a veces pues, sí que pasa, hai este tipo de estrutura que vou comentar, que as plazas son moi pequenas para o grandes que son as torres, e non hai perspectiva sí. para poder ver desde lonxe a torre, entón tens que mirar moi para arriba para miralo. Sí. E realmente a zona esta de Due Torri dá un pouco de canguelo, Sí. Home, cando estás aí abaixo, non, digo, carallo. Está Sí que moi parece que está un torta. pouco torta, Sí, e sí, sí que sí. parece que ves aí con todos os ferros. Sí. Se buscas en internet ves como foron argallando para que non caíra, pero como están intentando algo que parece imposible, porque como é un mínimo terremoto lo vai Claro, todo. e así como a Torre de Pisa, por exemplo, dis, bueno, se me poño aquí non me cae nada, porque hai espacio. Ah, sí. Na Torre de Pisa sí que está moi torcida, non? Pero esta dis, aquí non hai moito sitio máis. O sea, ou lle cae a casa, ou se cae na rúa. Sí, polo menos non cae contra a Torre Grande, sabes? Que te cargarías dous monumentos dun xo de rubo. Eso é verdade. Pero sí que chama atención. Bueno, ali debaixo da Due Torri hai unha pizzería de Altaglio destas que se chama Due Torri, creo que estaban riquísimas. Que Altaglio? Ao corte, non? Cando Deste- pides como un cacho de pizza. Sonache ou ainda non estaba esa pizzería? Aí xusto un pouco máis adiante. abaixo. Vale, sí, creo que sí que sei cal é. Unha de estar de pé non paraban de sacar pizza a todas horas, tomarse unha peroni aí con Unha Peroni con a Aperol. claro, unha peroni que é unha das cervezas que hai que beber sí ou sí ali. Ah, sí, vale. Estaba guai con esa pizzería que non deixaba de facturar, estaba todo o día sacando cortes de pizza. E vale, tes nunha man a cervexa, noutra a pizza. Que faz? Podes sentarte nas prazas ou como É moi interesante o que comentas, porque é complicado a veces, porque non había pouquiñas mesas, neste sitio ten como 3 mesas nada máis, e como teñas nunha man a cervexa e noutra pizza, é complicado xa facer outra cousa. Claro. Como te chaven o móvil, como tienes que apretar Buscar as chaves, o abrigo, buscar... pagar. Vas xustiño, e aparte os cachos son bastante tochos de pizza, entón Sí. é difícil comelos. Bueno, unha cousa que como xa che comentei antes de comenzar, que isto é super desordenado. Que opinas do estereotipo do italiano que é tremendamente fascista co xeito de tomar a comida italiana? É dicir, que se chantas o tenedor Sí, o garfo. o garfo nos tallarines se enfadan. Ou se rompes a xa non digo se pasta. pides un coitelo. Que hai de certo en todo isto? É bastante certo. Pasouche É algo en bastante 9 certo. meses que no que algún italiano se dixese marcha do Pero, meu por restaurante. favor. Sobre todo, non tanto en restaurantes como en cafeterías, sobre todo problemas co café. A ver, contanos. É que o café é unha cousa ali, é outro rollo. A ver, por que outro rollo? Bueno, xa para empezar, nin de broma podes facer o que fas aquí de pedir café con xeo.
Iso é unha cousa terrorífica. Bótante, Pero non cho tírate poñen, da non? torre, Terrorífica. Miran fatal, despois din como, bueno, é guiri e tal, pero, fatal. E tomar tamén, bueno, calquera tipo de café con leite. Despois das 12, mal. Mal. E despois de comer, Peor. terrible, terrible. Eles toman o expreso, que é como un chupito de café, despois de comer, pero de feito ata incluso de pé, en plan, como así rápido, e volven ao traballo, o que sexa. E te poñen como o vasito de auga para que bebas primeiro, limpes o paladar e despois disfrutes como do café. E despois 9 meses ali tomando bo café, porque é certo que teñen fama de pesadiños, pero o café este super rico, verdad? Fixeche moi cafetera ou non? Bastante, Sí. pero sigo o do expreso sigo sin leválo moi ben. Sí. Demasiado forte, pero sí. E me se lle gusta. pides azúcar, que? Se enfadan ou non? No, Claro, eso azúcar dai- sí que bastante, Vale. bastante. Eso por aí pasamos. Sí. E coa pasta entón non che pasou nada? No, a verdade é que non tuve iso que son das que corta os espaguetis, pero disimuladamente. Na intimidade, cortabas os espaguetis. Pero bueno, que tamén son moi así, pero despois, por exemplo, nos de pizza al tallo, case sempre hai pizza, por exemplo, con patatas fritas por encima. É unha cousa que... Patacas fritas destas de bolsa ou... No, patacas fritas, normal, en plan, fritas. Sí, sí, Pero ti a pizza como a comas? Non a dobras así como fan en No. Estados Unidos, que sí que tamén lles pon super nerviosos, creo. Sí, creo que Ti tamén. comías ben a pizza? Sí, iso Vale, sí que eso aí facía. aprobado. Sí. Primeiro de italiano o... Integrouse na sociedade italiana, sí, Vale, sí. eso está ben. Bueno, contanos máis cousiñas que podemos ver en Bolonia. Polo momento de dar paseos todo isto, xa miraremos despois algún pub que nos recomendes, algún restaurante, algunha zona, pero algunha cousiña que nos quede por ver de Bolonia? Eu diría bastante obligatorio subir a San Luca, ao Santuario de San Luca, que é un edificio bastante chulo que hai, bueno, bastante enriba dunha colina, podes ir, hai un tren turístico, pero bueno, ao guai é ir andando porque vas por un camiño todo de escaleiras con soportais ata arriba. É bastante interesante. E logo ves a cidade así. Sí, vale. bueno, é dicir, é bastante guai para ver máis ben os atardeceres e así, e as paisaxes e tal, é moi bonito. E é parecido algo como de Florencia, no que moita xente nova se xunta no Solpor tomando algo mentras que ven como marcha o día ou non? Sobre todo parellas, é como un sitio así típico romántico de ir a ver a puesta de sol e tal, pero bueno, tamén turistas moitísimos e tamén xente facendo deporte, correndo de para arriba e para baixo, Para por as arriba? escaleiras. Ostras. Sí. Ostras, pois iso sí que sí que ten valor, E seguro que sempre hai alguén coa guitarra chafando o teu momento. Eso tamén pode ser. Total, típico. Toca moita xente a guitar en Bolonia? Sí, case sempre nas prazas, como podes tomar ali, en plan, podes beber alcohol na rúa. Entón nas prazas case sempre hai alguén que saca unha guitarra e pois a tocar e tal. Moi Con chulo. tanta tradición universitaria que hai algún universitario que este ligado á música que sexa moi tradicional de Bolonia? Ou non? Non hai unha tuna dando a turra todo o rato ali, Hai non? hai unha especie de cousa É que verdad, non, vamos, quero decir, La moi facendo amigos. Sí, isto é sección miña, non son moi fan da tuna, é a verdad, pero hai algo parecido en Boloña ou non? hai un grupo que chamanos Goliardi, que é unha especie de grupo universitario que eles como, bueno, van con sombreiros moi curiosos, en plan así en pico na cabeza e van, ás veces fan como retos, cantan así, teñen como unha especie de novatadas. Vale. Hai unha cousa super típica en toda Italia, pero máis relacionada incluso coa Italia que é capaz de vivir na rúa e que de disfrutar do ocio e da hostelería, que no que nos aquí tomamos as tapas, verdade, eles fan un aperitivo, non? Que é unha especie de bebida que se fai máis ben ao atardecer, antes de cear, no que en moitos dos sitios, simplemente coa bebida, pois ten unha especie de un mini buffet, ou hai un picoteo nos bares. É moi típico, un dos sitios máis típicos no norte de Italia é Boloña, do aperitivo. Recomendasnos algún sitio ou prácticamente en calquer sitio no que entres vas a acertar? Diría sobre todo na zona do Cuadrilátero, que son 4 rúas moi preto de Piazza Maiore, que están conectadas e son case todas de restaurantes. E sobre todo unha delas, non me lembro agora mesmo o nome, bueno, moi preto de Clavature,
Ali poñen, son todo bares para facer o aperitivo, tes todo embutido, sobre todo a mortadela, obviamente que tes que probar que é fundamental, e tomalo co Aperol Spritz, que é a bebida máis típica. E está riquísimo, sabe moito mellor en Italia. Se fai un poquinho de calor que en Bolonia, sobre todo a partir de primavera fai un calor interesante, non? Sí, moito. É bastante extremo Bolonia, en inverno bastante frío, en verán moitísimo calor. Moitísima calor. E sí que se agradece un Aperol Spritz ou un Spritz Aperol, non sei como se di en Italia. Aperol Spritz. Aperol Spritz. Está super rico. E como se fai o aperitivo? Faise como en Galicia que podes ir cambiando de bar en bar para tomar unha tapa, ou ti escolles un sitio onde tomar aperitivo e aí quedas xa todo o tempo? Normalmente máis de ir a un sitio, pides a túa táboa de embutidos e tal e tomas ali co Aperol. E iso é o máis típico. Que guai, a verdad que está me apetecendo un montón volver facer iso. Bueno, imos seguir falando un poquinho de Boloña. O que nos queda despois, veremos así de algún lugar interesante se vos ocurre parar por ali para poder ir a tomar unha boa pizza, para poder ir a un bo restaurante, a un bo pub, a escoitar música, o que sexa. Pero antes, imos a escoitar que nos trae hoxe Dani na súa mochila. Imos coas trebelladas. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na mochila, con Dani Portela. Antes de ir coas trebelladas, apuntamento de documentación sobre o equivalente a tuna que falábamos antes. Vale, lemos aquí na fonte aí super contrastada que é a Wikipedia que a Golgardía, músicos dos que falaba agora María, é unha asociación estudiantil tradicional italiana. Actualmente existen 80 asociacións en 25 cidades universitarias, sobre todo no norte, que se dedican a cantar, efectivamente. Bueno, entón, que hai algo parecido. Tuna, ¿no? Hai algo Sí. parecido. Vale. Moi ben, trebelladas, que traemos hoxe? Coñecemos a existencia de certas entidades como poden ser os aeroportos e as estacións de tres que poñen a disposición das persoas con mobilidade reducida elementos como cadeiras de rodas ou persoal de asistencia. Pero existen outro tipo de condicións que poden pasar desapercibidas pero que tamén poden necesitar asistencia. Para poder identificarse esas persoas con discapacidade invisible ou oculta, que se chama tamén, existen distintivos que dan pistas, simplemente dan pistas. É dicir, se ti vas por un aeroporto e ves alguén que leva como unha acreditación que é verde, pero con xirasois, eso quere dicir que é unha persoa con discapacidades ocultas, que non significa que queira e necesita axuda, simplemente avisa de que pode necesitar axuda. Entón, no caso dos aeroportos españois, a ENA axuda a que obteñas este distintivo na súa propia página web. Hai unha serie de aeroportos, entre eles está o de Santiago de Compostela, o Rosalía de Castro, que está preparada para iso. Entón, este sistema está pensado para apoiar a persoas que necesitan axuda ou simplemente comprensión ou simplemente necesitan un pouco máis de explicacións a hora de viaxar. Tamén hai persoas que teñen problemas e dificultades a hora de estar en sitios con moitas persoas, por las luces, por los ruidos, como poden ser as persoas con trastorno de espectro autista. Entón, hai aeroportos como o de Málaga que teñen sala de espera silenciosas, pensadas para eles. Que guai. Entón, cubre a xente con moitísimas condicións, porque pode ser fatiga crónica, desorde bipolar, epilepsia, ansiedade, dano cerebral, diabetes, fibrose quística. Eu moitas veces penso nun momento que iba cun amigo que ten estas cousas, que era unha diabetes moi seria, e se estaba comportando como se fora unha persoa borracha, pero realmente estaba dándolle unha hipoglucemia. Entón, claro, entendo que se pode facer un prexuízo e en vez de axudar a persoa que necesita axuda, apartaste dela, afastaste porque pensas que está de festa ou é borracho. Entón, a axuda só se proporciona cando ves ese identificativo cando é realmente necesario e se actúa en consecuencia. Entón,
O feito de que leves este indicativo tamén che permite o acceso ao control de seguridade para familias e persoas con mobilidade reducida nos aeroportos que o teñan, ou senón se lle fará máis doado o acceso polo acceso xeral. Se vas en familia, só unha persoa, só un membro desa familia ten que levar ese identificativo. Entón se entende que alguén de aí pode necesitar algo. E logo tamén o persoal está preparado para entender este tipo de necesidades e se aproximará non preguntando pola túa discapacidade, senón sinxelamente se necesitas axuda. Vale. Non se xulga, non se intervén, pregúntase que é o que necesitas e se intenta facilitar a toda costa. Entón, esta identificación é importante, é só dun só uso. É dicir, eu vou coller un avión de aquí a Madrid con tal identificador e tal. Entras na páxina da AENA e cubres un formulario. Entón, saiche unha tarxeta, unha especie de etiqueta, que ti podes a colocas nesa acreditación e aí vai toda a información. Vale, perdona, Sí. Que para cada voo que colles tes que facer que entrar na páxina de AENA, repetir ese mesmo procedimento. Non creo que queda guardado, Vale. Pero simplemente, está pensado só para os traxectos independentes. Que máis? Non se pode utilizar, por exemplo, para que te acompañen ata a porta do avión, por exemplo, ou tampouco indica que vayas a ter acceso prioritario como teñen algunhas aerolíneas que ti pagas máis por acceder por outro lado. Non, isto é cousa máis ben dos aeroportos, non das compañías. E logo, debemos indicar que esta clase de distintivos, xa vos digo, o principal é fondo verde e xirasois. Chama moita atención, é curioso, pero non é discreto tamén, aínda que pareza contradictorio. Esta clase de distintivos irás ampliando co tempo a entornos que poden ser centros comerciais, edificios institucionais ou hospitais, que son situacións nas que sí que se pode necesitar axuda e que non ves a discapacidade como pode ser se levas unha cadeira de rodas ou unha muleta. Bueno, pois super interesante o consello de hoxe, tanto si estás directamente implicado como si afortunadamente simplemente estás percibindo que alguén pode ter ese tipo de distintivo e sabes o que está acontecendo xusto nese momento. Graciñas, Dani. De nada. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Mi sveglio ed è passata solo un'ora, non mi addormenterò. Ancora 8 lune nere e tu la nona, e forse me lo merito, la vuoi la verità? Ma quale verità? Ti dico la sincera, quella più poetica, mi sento scossa, ma quanto male fa, come morire ma non capita. Sinceramente quando piango, anche se a volte mi nascondo, non mi sogno di tagliarmi le vene. Sto tremando, sto facendo un passo avanti e uno indietro, di nuovo sotto un treno. Mi piace quando piango, anche se poi cadesse il mondo, non mi sogno di morire di sete. Sto tremando, sto lasciando dei chiari di luna indietro, e tu non sei leggero. Sinceramente, Pois con Sinceramente de Analisa seguimos nesta segunda parte de Lambóns de Viaxe, neste capítulo 114, paseando por Boloña, da man de María Gamallo, compañeira da Televisión de Galicia, que está neste programa comentándonos como lle foi en 9 meses que estivo ali vivindo, facendo un Erasmus nesta cidade con este marcado acento universitario que hereda prácticamente en cada cousa que sucede na cidade. Comentaches ao principio, simplemente curiosidade, que cando se repartiron os boletos para ir de Erasmus na túa promoción, ti pensabas que moita xente iría a sitios onde se fala inglés e que ti decidiches estudiar italiano. Canto tempo che levou desde que empezaches a estudiar italiano a dicir, xa estando supoño que ali, a dicir, bueno, xa me defendo máis ou menos ben?
difícil pregunta. A ver, eu empecé a estudar xa o curso anterior. Entón, algo de base xa tiña, pero despois chegas ali e ves que é mentira e que realmente non sabes nada. Non me fastidies, sí. Sí, o sea, porque é o típico de que pensas que é moi fácil, porque é moi parecido e tal. É verdade que é moito máis fácil de aprender que outras linguas, pero non é poñer is ao final e xa sabes italiano. Entón, non sabería dicir... A ver, xa Aperitivi. Claro, claro. E poñer así as mans, non? Claro. Claro, poñer No, así os isto- dediños para arriba. Lévano mal, cando empezan os turistas a facer isto. Que guai. Sí. Home, non me extraña. Roban o noso patrimonio gestual, non? Sí, é auténtico, eu pensaba que era estereotípico, pero non, é totalmente certo que están todo o tempo facendo isto. O sea, falan coas mans. É moitísimo, moitísimo. Pero fastidialles bastante cando, sabes, pasa alguén e di como, pizza. E entón, canto tempo, cantos meses levabas desde que dixeches, ostras, empezo a pensar un poquinho en italiano ou xa non me fai falta para a vida cotiá, xa me desenvolvo máis ou menos ben. 4 meses, Vale, unha vale. cousa así, máis ou menos. 4 meses, bueno, a curva de aprendizaxe é rápida. Está ben, Xa firmamos, Sí, a ver, Xa asinábamos todos, Sí, sí, comparado con outras linguas, de verdade que é moitísimo máis fácil, pero despois, sobre todo que entendes moi ben. Eu, por exemplo, chegaba a clase e as 2 horas de clase entendía perfectísimo, pero despois xa igual querías falar ou querías dicir algo xa notabas esa barreira. Claro. Vale. Pégase o de mover as mans? Sí. Eso pégase? Sí. Ah, que Sí, guai. sí, despois se falaba en italiano xa non podía E o acento, certas frases en cando dicir. chegaches a casa che dixeron, María, a ver, Non, iso non, pero sí que a veces tranquila, que non eres do centro de Roma. Iso non, pero sí a típica cousa de só me sae a palabra en italiano e todo o mundo En plan, serio? Bueno, En serio, claro, María, es que confías os estereotipos, sí. Que guai. É que agora penso en italiano. Claro. Sí, sí. Perdoade. que Típico penso en Erasmus. italiano. Típico Erasmus que estivo en Italia, total. Ostras. Bueno, quedáramos antes vendo os edificios principais, vale, da cidade. Sei que comentas por aí que ademais de todo iso é interesante ver todas as portas ou todas as torres principais ademais diso. É fácil de atopar ou simplemente recomendas para isto dar unha volta e perderte pola cidade de listo? máis ben perderte, porque realmente as torres non todas pagan tanto a pena e son bastante despois similares. As portas da muralla está bastante guai, se ves no mapa a cidade de Boloña está super clara a muralla e aí podes atopar as portas que había antes. Un apuntamento para os que vayan no verán, en Italia, en moitos sitios, un deles, por exemplo, Bolonia, se queredes entrar nas igrexas ou nas basílicas importantes ou que sexan, non podes entrar con pantalón curto, cos sombreiros ao aire, estas cousas. No que o mellor non pasa aquí en España en todos os sitios, o mellor o temos estereotipado que pasa noutros países. Ollo que en Italia, como ese día non leves algo para cubrirte, podes facer a cola para entrar na basílica, na catedral, no que sexa, que en Bolonia tamén pasa, verdad? Sí, na Non entras Basílica e de non San entras. Petronio non, por exemplo, con tirantes non podes entrar. E que podes facer isto de colocarte un... Sí, Unha un tela chal por polo riba. menos. Pero tes que ou algo levalo, así. porque Sí, claro, claro. que temperaturas pode facer un día calquera de verán desde xuño ata setembro? En verán, horrible, 38. E normalmente non levas nada para cubrirte con 38 graus. Sobrache todo. Claro, sobrache absolutamente todo. Claro, Vas en tirantes, é un sitio completamente occidental, e de golpe queres ver a basílica, porque merece a pena, supoño. Sí, claro. sí. E non podes entrar. E aparte poñense super severos, Non, Sí, que non tamén entras, non entras. depende, hai en outras, por exemplo, en Milán sí que normalmente teñen como xa preparados, sempre hai xente ou vendendo ou tal para que compres o chal. En Bolonia sí que non o vin, sí que tiñas que levalo ti, senón non entrabas. Claro. Bueno, sitios que antes de facer unhas excursións principais que se poden facer desde Boloña, vale? Lembramos que estamos falando dunha cidade que está xenial para ir como destino único, é dicir, vou unha fin de semana a Boloña, perfecto, porque aí vou directo. Ou, se vos pilla para inicio o fin de viaxe, está perfecto, como dicíamos antes, porque desde ali con Ryanair ou con voos de baixo custo, desde ese aeroporto hai un montón de enlaces a moitos países, moitísimos, pero non só de Europa, senón que podes ir ata Xordania, podes ir a Israel, hai un montón de sitios os que podes marchar tamén facendo escala rapidiña en Boloña, merece a pena. Que sitios nos recomendas que lembres ti de, bueno, eu sempre iba a este sitio de aperitivo, eu sempre iba a esta pizzería, ou iba a este sitio a escoitar música os ventres? Vale, de comer, Regina Sofía, por exemplo, que hai así un pouco de todo, as pizzas están boísimas, a pasta está boísima, está.
literalmente en Piazza Maggiore. Ese super ben. Perdón, e a pesar de que este na Piazza Maggiore non é excesivamente caro? Non, é prezo bastante normal. En xeral, comer, sí que hai sitios, pois evidentemente que aproveitan un pouco dos turistas, pero en xeral comer non é tan caro. O problema é beber. Sobre todo, se queres ir a por unha cervexa, un aperol, sí que dependendo do sitio podes pagar 8 euros, por exemplo. Claro. Perdón. Eso sí, nada. Despois, xeado, obligatoriamente hai que probar o gelato italiano. Cremería La Vecchia é bastante famosa en Piazza Santo Stefano. E a miña recomendación é biscotto della nonna. Buenísimo. Biscotto la nona, pois aí na Piazza de Santo Stefano hai unha das recomendacións que vou dar eu é que non sai en Google Maps agora mesmo, hai un pub aí que está super chulo e que ten unha terraza onde todo o mundo estaba ao atardecer despois do aperitivo escoitando un pouquiño de música xusto ao lado do sitio de xeados que acabas de comentar ti hai un pub que está fenomenal para tomarse así a primeira copa da noite. Hai un local que o que lle gusta un pouco o viño, que lle gustan os locais un pouco maqueados e tal, que se chama La Stanze, que supoño que como La Estancia, que é fermosísimo, parece unha igrexa por dentro, e os tipos, se che gusta un pouco o viño, supoño que aínda eres moi nova, sería raro que che pero gustas creo moito que viño. coñezo o sitio que dis. Sí, porque ali os camareiros son sensacionais e non só che dan os típicos viños que hai nesa zona de Emilia Romagna, senón que teñen viños que son fora de O, fora pero que son da zona, e realmente o tipo amosa paixón polos viños e dos sitios que ademais acompañan con algo de queixo, con algo de mortadela, bueno, este sitio recomendo totalmente. E logo nesa zona da Rúa Santo Stefano teñen un par de sitios tamén moi chulos para probar, para comer. A verdade é que estos sitios poden estar moi interesantes, Dani. É habitual o de beber e que te poñan tapa? Ou... Non. No. Por eso poñía eu como un exemplo un pouco raro, Vale. No, como moito unhas aceitunas, unhas patacas, algo así, e pagando ben o aperol. O que sexa. O viño. Este sitio que vos estou dicindo, La Stanze, non é un sitio barato, vale? Xa non é tiesos friendly, como falamos sempre, vale? Non é moi de Erasmus, Claro, cando María leve trienios e volva a Boloña, irá máis veces a sitio. Pero coñécelo, este sitio, La Stanze? Creo que sei caldi, sí. Moi guai. Bueno, se estamos en Boloña e temos un día onde podemos chegar en tren e dicir, bueno, pois conseguimos dar unha volta por esta cidade que é fermosísima e volvemos para a casiña a dormir. Por exemplo, Ferrara, diría. Ferrara? Sí, Ferrara estás nada, en Non media coñezo. hora en tren. E que ten Ferrara para que sexa tan atractivo? Bueno, de feito é patrimonio da UNESCO, creo. É unha cidade así medieval, tamén un pouco rollo Bolonia, moi bonita, moi pequeniña, o sea, recórrese moi ben, todo peatonal, e ten un castelo que é bastante curioso porque é dos poucos castelos que quedan en Europa con foxo con auga. Ostras, Con que interesante. cocodrilos, como nos... Que interesante. Sí. Bueno, ademais de Ferrara, Ademais de Ferrara, pois, por exemplo, en Florencia tamén podes ir, estás en 40 minutos. é que claro, hai algunha das cidades máis importantes que coñecemos así do norte de Italia que sí que se chega desde Verona e ao revés, se chega desde Florencia, se chega a Boloña, incluso, unhas entendo que claramente Florencia estaría casi no top 3, ¿no? As tres primeiras que se che ocorren. Sí, totalmente. Florencia é super fermosa, ademais a estación de tren de Florencia xa estás no centro cidade, que non tes que desplazarte ni nada en bus ni nada, entón é moi cómodo. E ainda que non tenes entrada para as galerías Uffizi nin nada, merece a pena simplemente darse unha voltiña pola cidade e flipar, non? Co fermosa que é a cidade, E os escaparates. Ver que para min Florencia é o culmen da exquisitez. E ves a mellor roupa, as mellores telas, as mellores las, os mellores zapatos, o mellor todo está aí, vamos. Non, que sucede en poucos sitios como neste caso, nesta visita a Florencia dun día, que entras a unha plaza como a da Señoría e haxa tanto arte, no chan, a disposición de todo o mundo, que non hai que entrar nunha galería para ver as cousas, non? Totalmente. Vale, moi pretiño temos incluso Pisa, poderíamos chegar case ata Pisa desde Boloña ou xa non? Xa vais fora da ruta? Podes chegar, pero para un día igual vas un pouco xusto e non recomendaría tanto. Eu fixen ao revés, eu fun desde Verona a Boloña a primeira vez que fun e sí que me parece que ten unha visita dun día, non? Que igual desde Boloña podes chegar a Verona. Verona moito mellor, sí. En Verona estás en 50 minutos. Un día falaremos de Verona, Verona é un gran agochado dentro da fama que ten Venecia por un lado, Milán por outro e Florencia. É unha cidade espectacular, o mellor non ten a marcha que pode ter Boloña,
Pero poderíamos dedicarlle un día Iso pasa ao moito programa en a Verona. Italia, Hai moitas cidades que a mí me impresionaronme moitísimo e non teñen nada de... Veña, pois como cal, a parte de Ferrara, dinos. Siena, por exemplo. Siena, claro. Siena, preciosísimo. Pero para quedar incluso a dormir ou para a excursión dun día? Para excursión dun día, ben. Pero incluso se queres quedar, é así, bueno, típica, rúas pequenas, estreitas, todo así moi bonito. Super chula. En Siena podes facer todos os checks que comentaba agora María destas cidades. Torres altas, verdade? Plazas chulas, nas que había un mercado, que despois incluso fan carreiras de cabalos, ali, con distintas alturas, rúas moi estreitiñas, e un ambientazo, non? Sí, sí, sí. Está moi guai. Tamén, E non fai falta coche, verdade, para todo isto? Podes No. ir simplemente en tren. Sí, sí, sí. É que o tren case toda Italia é super cómodo, podes chegar a case todas partes. E se alguén está... vamos tirar estereotipos, non? Que a mí me encantan os estereotipos. Se vas namorado a Boloña e non queres subir o monte, e queres ser un pouco romántico, podes organizar unha visita sorpresa a Venecia ou está moi lonxe? Nada, sin problema. Estás en tren en hora e cuarto. E eu recomendo tamén, se pillas con moito tempo, por exemplo, o Flixbus, podes ir por 5 euros a Venecia. Como é o E volver. Flixbus? Como funciona o Flixbus? O Flixbus é unha compañía de autobuses, nada, saen tamén de a estación, a mesma que a de tren. O que pasa é que normalmente teñen pois, percorridos máis longos, sexa a outras cidades, por exemplo, de Italia, ou ata podes sair fora. Por exemplo, eu fun a Eslovenia nun Flixbus. A Eslovenia? Sí. Claro, que en 9 meses dá moito tempo para... Estudiaches algo, María, en 9 meses? Que non... Algo estudiei. Sí? Algo estudiei, A ver, sí. é que estamos abrindo un melón aquí antes É complicado, de rematar, pero... Sí, sí. Que Sí, sí, tanto viaxe... Aprendeu italiano uns 4 meses? Que tal foron as notas, ben? Sí, Sí. bastante ben. Que guai. Bueno. Quedarías... É tan bonita Boloña que te plantexarías chegar a traballar ali, se hai opción ou non? 100%. O sea, un galego, unha galega ali en Boloña pode ser feliz, sí. Sí. Con voo directo desde Santiago. O problema é atopar onde vivir. Se consigues iso, se consigues un aluguer bo e tal, 100%. Sí, porque, pero entón é un mal endémico das cidades universitarias ou que? Sí, totalmente. Non, e ademais Bolonia con tanto Erasmus veñen estudantes de moitísimas partes, entón está complicadísimo, hai moitísimos problemas de estafas e así. E como turista, que hai moitísima oferta de... Bueno, Italia foi un dos primeiros países nos que realmente funcionaba o tema de apartamentos antes de que existise Airbnb en todas estas cousas. Eu lembro, hai, non sei, igual 2 décadas, había unha páxina que era Rental in Rome, que empezou con apartamentos en Roma, por cerca da Piazza Navona, de Trastevere, todo isto, que de golpe expandiuse un montón de cidades, e eses tiñan moi bons apartamentos. E eran, en teoría, dos primeiros sitios que era fiable. En Roma, o sea, en Boloña é fiable, se ves nun portal de apartamentos, fiarse dos apartamentos como turista ou non? Sí, en xeral sí. Sí, como turista non hai tanto problema, porque hai moitísimos Airbnbs, senón tamén hotel e tal, hai un montón de oferta. O máis problema é se queres quedar ali. Quedar ali máis, claro, máis como pasa lamentablemente en moitas Xusto, sí, cidades, en non? cidades universitarias en xeral. Que é complicado, se vas a quedar máis de 15 días é complicado atopar Sí. sitio. Sí, sí, sí. Bueno, e como funciona? Se van pasando os contactos duns a outros? Bueno, números de caseiros moitísimos, se intercambian por aí, moito Hai páxinas algún de foro Facebook. de números de caseiros? Hai Non, algún pero foro, algún imagínate, chat? te pasan o número de non sei quen que estivo ali e te pasan... A min pasaronme 30 números de caseiros, en plan. Bueno. É que fago con isto? Chamo a cada un, pregunto se teñen. Que guai. É un pouco raro. Prácticas italianas. María, Sí, se eso alguén sí. quere preguntarche algo, onde che atopa para... Hai algún sitio no que te podan atopar para preguntarche cousas de Boloña ou non? Que isto funciona así. No, bueno, teño Instagram, pero é privado, así Pero que tes- tampouco pas- moito. A nos, non? Que nos pregunten a nos, nos Xusto. xa pasamos a ti, vale? Vale. Vale, pois que escriban en directo a Lambóns de Viaxe e listo. Cerramos líneas. Sí, bueno, pois eu creo que quedou unha viaxe super chula, interesante. Quedo con esa opción, a ver se ves algún día nos contas algunha cousiña máis de algunha destas excursións que fixeches de Verona, ou mellor de Florencia ou así, e repetimos, paréceche? Moi ben, perfecto. Con María Gamaño fixemos este Lambóns de Viaxe 114, compañera da Televisión de Galicia no Departamento de Contidos, e nos levou nunha visita moi intensa e fermosísima por unha das cidades máis chulas que hai en Italia, con máis ambiente e das que recomendamos máis se tedes a opción de ir, que é Boloña. Espero que vos gustase, gracias Dani. Boa noite. María, ata pronto, vale? Ata pronto. A todos vos lamonciños, gracias por estardes aí unha semana máis. Vémonos, escoitámonos aquí en Lambóns de Viaxe a semana que ven. Adeus.